O que realmente aconteceu con Elias após súa ascensao aos ceus. A resposta a ese misterio pode mudar súa percepção sobre o propósito da súa vida. Elias é acentuada unha das figuras máis intrigantes da Biblia, un profeta que desafiou poderosos e lutou contra a idolatria de seu tempo. Súa historia comeza de forma abrupta no Antigo Testamento, cando aparece diante do rei Acabe para anunciar unha severa seca como punisao pela idolatria do pobo de Israel. Desde ese momento, Elias se torna un símbolo de coraje e lealdade a Deus durante a seca. Ele non apenas enfrenta desafios, mas tamén testemuna milagres que confirman súa posição como profeta. E acentuada surpreendente como un home que parecía tão común, poderia ser escolhido para realizar feitos extraordinarios. Corvos o alimentaran e unha viúva que mal tina para sí viu súa vida transformada a través da multiplicação da farina e do aceite. Esa narrativa revela un Elias próximo ao povo, alguén que sentia e entende as súas dores. O clímax de súa vida acontece no Monte Carmelo, onde Elias desafiou centenas de profetas pagaos en unha demonstración pública do poder de Deus. Como unha oración simples, ele invocou fogo do ceu, levando o povo a reconocer a soberania do verdadeiro Deus. Mas após esa vitoria, Elias se ve asustado, perseguido pela reina Jezabel, que ameazou súa vida. Aquí encontramos un Elias diferente, humano, vulnerável, exhausto emocionalmente. Ele chega a pedir a morte a Deus, refletindo a luta interna que moitos de nós enfrentamos en momentos de desespero, mas Deus non o abandona. Ele che dá forzas, renovando seu chamado. A historia de Elias non termina como a súa vida. Ao contrario, ela se torna un sofisticado enigma como súa ascensao ao ceu, un evento grandioso que deixou moitos questionamentos. Comparemos agora os últimos momentos dese profeta. Elias camina como Eliseu, seu discípulo, sabendo que seu fin estaba próximo. Ele tenta desencorajar Eliseu de seguilo, mas este se recusa a abandonalo. Chegando a Betel, os filos dos profetas alertan Eliseu sobre o destino de Elias, mas súa fe se mantén inabalável. Depois de outras paradas en Jericó e ao atravesar o río Jordao, Elias realiza outro milagre. Parte as aguas con seu manto unha vez en terra seca. Elias pergunta a Eliseu o que ele deseja. A resposta de Eliseu é acentuada surpreendente. Ele pede unha porção dobrada do espírito de Elias. Ese pedido nao é acentuada unha busca por poder egoísta, mas unha declaración de que Eliseu quer continuar a misión do seu mentor en Tao. Un carro de fogo separado por cabalos de fogo aparece e leva a Elias. A cena é acentuada de raíces profundas na emoção e na simbologia, enquanto Eliseu observa, gritando en lamento avisao de seu mentor sendo levado en un redemoino. A dor da perda é acentuada palpável, mas Eliseu non se resigna. Ele apana o manto de Elias e ao tocar as aguas do Jordao clama por Deus, confirmando así súa sucesao profética más para onde Elias foi. Aquí comeza o misterio que intrigou Gerasoes. Na tradición judaica, o conceito de ceu é acentuada diverso, pódese referir ao firmamento ou a unha dimensão espiritual elevada. Antes de Cristo, non había precedentes de ascensao ao ceu definitivo, levando a questões sobre o significado do arrebatamento de Elias. Algumas teorías sugeren que ele foi levado para un lugar de honra, un paraíso, onde aguardaría unha misión futura de Deus. A idea de un retorno profético de Elias é acentuada suportada pelas profecias que prevén súa vinda novamente antes do grande día do Senhor. É acentuada fascinante considerar que Elias non desapareceu, ele foi preservado para un propósito. Súa aparición ao lado de Moisés na transfiguración de Jesús é acentuada un testemunho disso. Iso non apenas proba que Elias está atento ao plano divino, mas tamén reforza a mensaje de que a vida e a morte non ten o mesmo significado para Deus. A transfiguración revela a relevancia continua de Elias, que se apresenta como un símbolo de esperanza e fe. Ele testemunou que Jesús era o cumprimento das promesas do Antigo Testamento, que a lei e as profecias se unían nele. Esta narrativa non termina como a transfiguración. Como pasar dos tempos, a figura de Elias se enraizou nas tradições judaicas e cristas, tornándose o símbolo de unha intervención divina nas crises colectivas e persoais. Durante Pascua, unha cadeira vacia é acentuada deixada en súa honra, reminiscente da expectativa de súa volta. Elias, por tanto, non só cumpre un papel presente, mas continúa a desempenar un papel no futuro, ligado a eventos apocalípticos. Le pode retornar como un dos dois testemunhos descritos en textos apocalípticos, trazendo unha mensaje de arrependimento e testemunando a soberania divina no fin dos tempos. A historia de Elias nos ensina que o propósito de Deus é acentuada continuo e que mesmo as partes máis sombrias da jornada ten significado.
Se Elias foi preservado para un propósito divino, nós tamén somos chamados a viver de forma significativa. O arrebatamento de Elias foi un indicativo de que a obra de Deus nao é acentuada limitada ao noso entendimento humano e que o mesmo pode acontecer en nosas vidas como vose se relaciona con iso. Vose percebe que así como Elias viveu para un propósito maior, o mesmo estáse desenrolando en súa propia historia. A expectativa do retorno de Elias é acentuada un convite para refletirmos sobre nosa propia jornada espiritual e o impacto que podemos ter na vida dos outros se esta reflexao resoou con vose. Convido a se reconciliar con Deus. Dicer eu te aceito, Senor Jesús, pode ser o primeiro paso para descobrir seu propio propósito divino. Compartile esa mensaje, permita que outros conezan o amor e a restauradora presenza de Deus en súas vidas. O que iso fez vose reavaliar sobre súa propia jornada espiritual.